Cunqueiro. Non hai quen os ature, machiño. Acabo de ver na televisión o mesmo anuncio de hai 10 anos dos perros que van correndo entre rollos de papel do cu. É o máximo que pode chegar un can na tele. É como o anuncio de Chanel de Navidade, pero para os cans. Vía eu os cadeliños correr por un váter e pensaba, pero para que carallo fan un anuncio? A ver, falemos claro, Cunqueiro. De que lle vale un anuncio esta xente? Hai alguén que non merque papel do cu? Quen é o cocho que non se limpa? Que vanme tolear con tanta leria, meu? Non sabes o ben que estás ti aquí, Alvariño. Sen que te amolen o teu gati Pedro e os teus churros pola mañá. E boas festas, biches ti aquí do teu banco, moinante. Botábanse che enriba as mulleres, pillaban. Xa non te lembras ou que? Vai o carallo, Cunqueiro. Ese é o problema. Xa ninguén se lembra. Agora ti colles o ordenador, buscas quen é o tipo que está sentado no banco da Praza do Humor e por iso te coñecen, Alvariño. Si, rí, home, rí, pero vanche conocer máis polo porco que por Sinbad. Ti que pensas? Xa ninguén lle importa o gati Pedro. Os nenos xogan na casa, os mozos pasan o día no centro comercial. Fixeron estoupar todo e nos como a ti. Tirados a Bartola vendo como nos botan cemento por riba, mentres limpamos o cu co papel dos cans.